A Asociación pola Defensa da Ría está convencida de que Ence queima 18.000 toneladas anuais de aceite usado, un tipo de residuo prohibido pola autorización ambiental integrada e que se podería estar utilizando como combustible nos procesos de produción da pasteira, unha práctica que este colectivo tacha de fraudulenta e ilegal. E iso é un fraude á sociedade, é un fraude tamén aquelas empresas que están traballando de forma legal. Mesmo podríamos decir que se trata de competencia desleal frente a estas empresas. E, desde logo, é un fraude para o sector bursátil, porque unha empresa que está no IBEX e está facendo trampas nas súas contas económicas, porque hai que decir que nas contas económicas de Ence non figura para nada que este mercando aceite. A investigación da Asociación pola Defensa da Ría comezou tras o incendio rexistrado na fábrica de Lourizán a finais de 2018. Segundo as súas fontes, a orixe deste feito non foi o plástico, tal e como aseguraron os representantes da pasteira, senón que foi o propio aceite. Tras este suceso, este colectivo contactou con todas as empresas gestoras de aceite usado e concluíron que este residuo provén de diferentes puntos de España, de Portugal e incluso de Mozambique, un feito que, de ser certo, tería consecuencias directas no medio ambiente. Está queimando, fundamentalmente, polo que se ve, aceites usados. Por lo tanto, de enerxía renovable, nada. Realmente está non só engañando a población dicindo que produce enerxía renovable, sino que está actuando de forma absolutamente ilegal, eu diría que mesmo criminal, porque está contaminando e dañando a saúde das persoas con esta práctica, non? Ademais do componente medioambiental está tamén o económico. Segundo a Asociación pola Defensa da Ría, usando este aceite, Ence consegue un aforro anual de 3,5 millóns de euros. Por iso, dende o colectivo, piden ao Concello de Pontevedra, aos Parlamentos galego, español, europeo e a Fiscalía que investiguen esta situación. Exixirlle, dunha banda, ao Concello de Pontevedra que investigue esta situación e que, no caso de que este dentro das súas posibilidades, impida a entrada de aceites usados en Ence, unha entrada que, por certo, nós nos preguntamos de que maneira entra o aceite usado en Ence Pontevedra. Entra en camións rotulados como de transporte de aceite usado, ou entra camuflado de outra maneira, por exemplo, en cisternas de fuel. Pois iso é algo que hai que investigar. En canto a repercusións que este feito podería traer á pasteira, Antón Mas está convencido de que isto ten que servir para que o Estado español declare a ilegalidade da prórroga e para que a Xunta de Galicia anule a autorización ambiental integrada. Imos a exixirlle á Xunta de Galicia que tome esta decisión e que, desde logo, investigue esta situación. A Xunta de Galicia ten que deixar, dunha vez por todas, de ser a gran defensora dos malos comportamentos, das malas prácticas de Ence na ría de Pontevedra. Cabe lembrar que en España permite esa comercialización deste aceite usado, pero a normativa prohíbe que este poida ser utilizado por fábricas como Ence, xa que esta pasteira só pode utilizar a biomasa como combustible. Dende a fábrica negan rotundamente que estean a incumprir a súa autorización ambiental integrada e que estean a usar dito aceite. Ademais, a empresa advirte que emprenderán as medidas legais oportunas na súa defensa.